Bueno, tremendo que pasou en Vilagarcía de Arousa. Esta mesma mañá, contra as 8:30 da mañá, os veciños de Trabanca Badiña despertaron con berros de auxilio. Escoitaban unha persoa pedindo auxilio. E todo pasaba preto dunha narcovivenda que din sempre dá problemas. Cando se asomaron non podían creer o que estaba pasando. Mirad, había dous homes pelexando, zarandeándose, un deles caeu ao chan e outro botouse en riba. O que estaba no chan, supostamente, tiña un martelo na man e directamente golpeou o que estaba en riba del. O que estaba en riba caeu ao chan e quedou case inconsciente e, sobre todo, convulsionando. Os veciños non podían creer o que estaba pasando. O home do martelo, que supostamente é quen vive nesa narcovivenda, fuxiu, pero aos poucos metros xa foi interceptado. Os dous tiveron que ir para o hospital. Os veciños piden que esta situación xa non se pode aguantar máis. Levanteime sobre as 8 da mañán, salín á horta e escoitei gritos de auxilio e vin dúas persoas tiradas no chan, dous homes, un a cabalo do outro, e o que estaba pola parte de arriba me dicía quítalle o martillo que me quere matar. E o que estaba na parte de arriba xa non podo máis, desvaneceuse, quedou po lado e o que estaba de baixo levantouse, pero do momento que chama a ambulancia, pero o que estaba por debaixo levantouse, dixo que non quería esperar, marchou andando e ali segueu polo camiño. Estaban ensangrentados que parecían cadáveres, estaban cheos de sangre por todos lados. E depois, cando veo a policía, rebuscou todo por aí e atopou aí no medio desas ervas, atopou un martillo todo ensangrentado. Aínda sigue habendo as marcas. Marcas de sangre, e iso que choveu un pouco, pero non borrou de todo. Esta daqui de atrás é a vivenda na cal reside o agresor desta pelexa, mentras que o agredido sería un veciño de Caldas de Reis. O motivo desta pelexa trataríase dun asunto de compra-venta de drogas. Nesa casa pasa que en 24 horas. Jaleos todos os días, día sí, día no, e día tamén. Tense visto xente con machetes, con paus e pinchos, e non levamos un ano, nin dous, que levamos máis. E ora isto vai a peor. Amenazas uns contra os outros que se mete medo. Te voy a matar, te voy a non sei que, te voy a mandar non sei quen, te voy a mandar non sei... Así seguidos. E mañá non sei en que acabará isto. Se lle plantarán fuego á casa. Aquí é onde vedes de todo. Todo. Te vais ás 7 da mañán para ir a traballar e encontra dormindo nas escaleiras da casa, homes, de todo. Tíranlle cristales, tíranlle de todo, cervezas... Esta é a señora de que cando foi dos tiros, pois tamén lle afectou a ela. Dicir que houve tiros aquí. Sí, aquí hai de todo, miña filla. Ese cristal tiráramos os drogaditos abaixo. Creo que foi o Kiko. Non sei cal deles, pero un deles foi. Que solucionou este problema antes de que haiga máis, que haiga unha morto que a veciña. Non pode salir afora, co can botase eles, morde ya a neta, e ainda teñen máis eles que dicir que ela. En esta casa, fuertes, hai unha. Ese non pon a cara nunca. Están apagando os que traballan para él, que son os que están metidos en problemas e todo. O xefe estaba dentro da casa e o mellor viñeron por él, pero pagan os outros. Ese é o problema. Isto non pode seguir así, isto é un sin vivir. Isto é continuamente, todos os días jaleo. Foi un barrio la mar de tranquilo, pero ahora xuntouse isto aquí que levamos anos. Queremos que o erradiquen de aquí, que terminen con isto. Os dous homes permanecen ingresados no Hospital do Salnés e, segundo nos puido adiantar a Policía Nacional, ningún dos dous conta con interpoñer denuncia, polo tanto, en canto teñan a alta, serán postos en liberdade.